Begoña Caamaño dicía que escribía como a quen cose unha colcha, utilizando retallos de historias que xa existían, pero coséndoos doutra maneira. E así é Colchas de Voces, un videopodcast da Real Academia Galega para achegármonos á figura de Begoña Caamaño, a persoa que se lle dedica o Día das Letras Galegas 2026. Letras para ese pensamento crítico que tamén guiou o seu labor como xornalista rigorosa e comprometida, que desenvolveu gran parte da súa vida profesional na Radio Galega, onde participou e dirixiu varios programas culturais. Imos mergullarnos na vida e na obra dunha narradora excepcional que debutou na literatura serodiamente, en 2009, cando xa tiña 45 anos, pero cun talle e unha potencia narrativa total. A súa é unha ficción ben entretida, pero non banal. Xa estades tardando en lela, se aínda non o fixestes. A primeira é Circe ou o pracer do azul, unha reinterpretación da Odisea de Homero na que se deixa a Ulises de lado e pon o centro en Circe e Penélope. Entre elas nace unha relación epistolar que rompe con esas etiquetas de fiel e de perigosa, e a sororidade, o desexo e a palabra convértense no centro da historia. A segunda é Morgana en Esmelle, e aquí Begoña Caamaño revisita o mito artúrico e fai que Morgana se atope co Merlín de Merlín e familia, de Cunqueiro. Morgana chega a Esmelle e en vez de maxia e batallas pasa algo moito máis incómodo. Sentan e falan de memoria, de culpa, de poder e de quen conta as historias e de quen queda fora delas. Este podcast vai diso, de mover os marcos, de revirar o relato e de intentar entender como esas historias que parecen antigas seguen explicando como miramos, como desexamos e como contamos as cousas hoxendía. Porque ás veces o importante non é a historia, é quen a conta.